Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelae, o espazo de entrevistas de Correo Televisión que tamén poden seguir a través do canal 27 Barbanza e a través de Radio Obradoiro. Hoxe recibimos o expresidente da Xunta, Emilio Pérez Touriño, que volve estes días o primeiro plano de actualidade tras a publicación do seu libro de memorias O futuro é posible, no que lembra tanto a súa etapa á fronte da Secretaría Xeral do PSDG como a súa chegada á presidencia do Goberno galego e os motivos polos que o seu xuízo o bipartito co BNG foi derrotado no 2009 naquelas eleccións que lle deron a Xunta a Alberto Núñez Feijóo. Señor Pérez Touriño, moitísimas grazas por aceptar a nosa invitación. Benvido a Correo Televisión. Grazas a vostedes, é un placer estar aquí con vostedes. O seu libro de memorias espertou moitísima expectación, creo que se está a vender moi ben, por certo. Despois dese silencio que se autoimpuxo vostede dende que deixou a presidencia da Xunta durante todo este tempo, como está a levar este reencontro cos medios de comunicación, esta volta aos platós de televisión? Bueno, certamente, como di vostede, despois de 4 anos, non, dun prudente silencio, dunha retirada na intervención pública a segunda línea, bueno, pues, previsiblemente sabía que había unha certa expectación contida, non? Unha presión, unha demanda, bueno, lóxica, non? Por parte dos medios de comunicación. Lle pedía moitas entrevistas que vostede non daba, non? Bueno, pues claro, moitas este tempo, non? Claro. Entonces, bueno, había aí un stock, non? Un stock que ahora vese desbordado a partir da presencia do libro. A verdad que o libro tento, espero, a miña expectativa que poda ser útil, non? Que poda ser unha reflexión que poda ser de utilidade para, e sobre todo que dé unha explicación. Intenta facer un análisis reflexivo e autocrítico sobre todo un traxecto, non, desde os anos finales dos 90 hasta chegar ao goberno e a pérdida da gobernación. Digo no limiar, reitero, porque é así, que o leitmotiv fundamental, cando me nace a idea do libro, é porque había unha maioría social electoral, máis de 795.000 galegos que votaran a continuidade daquel goberno, e que aquela continuidade viso truncada no 2009, e que creo que merecían unha reflexión, unha explicación, un análisis de como foi todo aquilo. Os xornalistas insistimos en eso do axuste de contas a compañeiros de partido, pero supoño que quere ser moito máis que iso, non? Bueno, a verdad que é fácil pensar, non? Que un non espera 4 anos para poder facer un axuste de contas, como a veces se di, ni tan siquiera se lle ocurre escribir 480 páxinas para un axuste de contas. Non, o libro, como digo, ten ese leitmotiv, porque certamente creo que eu non coñezo un análisis reflexivo a fondo, polo miúdo, extenso, no que se trate de reflexionar en profundidade sobre un proxecto que levou a gobernación alternativa, a primeira experiencia e única experiencia en Galicia, 23 anos despois do triunfo de Felipe González. En Galicia houve que esperar casi un cuarto de século para que un goberno saído directamente do voto das urnas supuxera a alternancia democrática e, por tanto, ver un goberno diferente ás maiorías absolutas do Partido Popular, non? Por tanto, creo que valía a pena explicar como se chega aí e por que esa experiencia queda cortada. Sobre todo, ten un interés, non? Que ollar o futuro, mirar hacia adiante. Creo que desde aí debemos de sacar experiencias, reflexión, para poder pensar en que Galicia volverá a ser posible e debe ser posible, e será aún para Galicia, que esa alternancia democrática, que poda constituirse de novo unha alternancia ao goberno actualmente. E dende que se avanzou o que publica, o que conta vostede no libro, recibiu moitas chamadas de compañeiros de partido, chamadas de apoio ou non de apoio, ou de reproche. Bueno, é onde que asumín tomei a decisión de asumir en primeira persona, en exclusiva, non? A responsabilidade da perda do goberno. A verdad que sentín afecto, cariño e unha moi boa conectividade con a sociedade, cos ciudadanos. Nunca tuve ningún evento de encontro desagradable, en absoluto, non? E dentro do meu partido tamén, entre os militantes, sempre sentín, pois, sintonía de afecto, respeto, non? Mutuo e compartido. A verdade é que a presentación que facía outro día en Compostela, en Santiago, a presentación do libro foi un acto masivo, incluso inesperado para min, que me decían que non é moi usual, non? Que na presentación dun libro poda estar tanta xente presente. Non é menos certo que calquera organización ten tendencia a conservación, ten unha certa vocación conservadora, non? As grandes organizacións, posiblemente ese é un dos elementos, que as renovacións
teñen que ser un pouco provocadas, buscadas, non? De motu propio, a tendencia dominante suele ser a conservar, non? E, por lo tanto, bueno, non esperaba felicitacións ni parabéns, non? Porque tampouco as buscaba. Eu pretendo contar unha historia con toda a carga autocrítica necesaria, pero dicindo que un realmente cree, non? O que eu creín, con toda a carga de subjetividade, o que creín que foi todo ese período con seus acertos e coas súas limitacións. Pero non nos chamaría Pachi Vázquez, supoño? Bueno, a verdade é que fai tempo que non mantemos un fío directo de conversación. Din que dixo vostede eso de que teño poucos amigos no PSOE, cando publico o libro vanme quedar menos, ou non me va a quedar ningún. E é certo que dixo vostede esa frase? Bueno, probablemente non exactamente así, pero acabo de decir, non? O libro non nace con vocación de recibir parabéns, ni felicitacións, ni tampouco o contrario. Nace con vocación de verdade de ser útil, non? É dicir, en un país onde hai un partido, que é o Partido Conservador, o Partido Popular, que unifica políticamente todo o espectro da dereita, ou centro-dereita, se queremos, que o ten sistemáticamente con Fraga, por enriba do 50% do voto. Sin Fraga, nunca baixou do 45% do voto. Se queremos, dende unha perspectiva diferente, alternativa, construir un proxecto mayoritario, apoiado mayoritariamente socialmente, teremos que preguntarnos como é posible, que temos que facer, que o que fallou, e hai que entrar nese debate. E a relación entre nacionalismo e socialismo, entre a socialdemocracia de raíz galeguista e o nacionalismo democrático, é necesariamente unha reformulación, un plantexamento, un diálogo que temos que establecer. E hai que crear esa cultura de coalición e hai que diseñar esa alianza estratégica que permita que, cando dentro de 4 anos os ciudadanos sexan convocados novamente a decidir o futuro deste país, pode haber unha alternativa confiable, con vocación mayoritaria, creíble, que dé seguridade aos ciudadanos galegos de que é posible gobernar de outro xeito e facer outras cousas ao frente do país. Se non necesariamente teremos a seguridade e a certeza de que volverá a ter unha maioría ese partido que unifica todo o espectro político. Logo volvemos sobre ese asunto da coalición e da cultura da coalición, pero como levou vostede pasar de ser o líder do PSDG a convertirse nunha personaxe incómodo para que logo foi a dirección do partido? Eso doe, supoño. Bueno, incómodo non é a miña percepción subjetiva, porque eu literalmente cando asumo a decisión de dimitir, non? E asumir a responsabilidade de que non tiveramos a maioría parlamentaria necesaria para poder continuar gobernando, por ese diputado que dirime a favor ou en contra daquela hora, a diferencia xa é notoriamente maior. Asumo plenamente, libremente, creo que é o mellor que podo facer e que é necesario dar ese paso. Dende ese momento me retiro, e, por lo tanto non estou en primeira línea, non interveño en nada do meu partido. Asumo que ten que ser pois, os que corresponde diseñar o futuro, os que deben asumir a responsabilidade. Por tanto, creo efectivamente que non lles puden resultar incómodo. Outra cousa que abordo no libro é a reflexión que me parece de calado sobre os errores que se pudieran ter cometido. E creo que hai un gran error. Podemos contarlo de outra maneira. O presidente Feijóo, que acaba de ser investido de novo presidente do goberno, despois destas eleccións, cunha maioría reforzada, ben ampliada, eu creo que construye esa maioría sobre dous grandes elementos. Un elemento é dicirlle aos galegos e ás galegas que aquel goberno chamado bipartito é o pai e responsable de todos os males da patria, crisis incluída, a incapacidade de gobernar, que dicir que aquilo fora un desastre. Ese é o gran elemento central, e o outro elemento central é que frente a eso hai que ir a un único discurso, unha única estrategia, que a da austeridade. E sobre esas dos columnas edifica o seu proxecto político. A crítica do anterior, en términos moi duros, e a política da austeridade. A política da austeridade pode ser contestada, e debe ser contestada cunha alternativa. Nos está conducindo a máis paro e a un retroceso como país. O que creo que foi un grave error dos meus compañeiros da oposición nacionalista e socialista é asumir a tesis central de que aquel goberno é o causante dos males da patria e foi un fracaso e unha etapa a clausurar, a pechar. E por que un error? Por algo moi simple. Aquel goberno, cando perdemos as eleccións, suscita o apoio mayoritario dos ciudadanos deste país. E vota por él unha maioría social, e vota por él unha maioría electoral. Ten máis votos a coalición de goberno que os votos que ten o Partido Popular.
Por lo tanto, si queremos clausurar esa etapa e non a queremos reivindicar para reconstruir en positivo e para renovar en positivo, estamos dando a razón a Feijóo e a dereita, e estamos dando a razón a tesis de que entón os cidadáns se equivocaron. Aqueles casi 800.000 galegos que dixeron que continúe o chamado bipartito se confundiron. Desde o punto de hora que non queremos saber e queremos tapar todo aquilo. Si é incómodo ese período nese sentido, sí que me parece que un error estratégico, non no terreno personal, sino no terreno político do diseño do futuro dun proxecto. Temos que ter identidade, e temos que construir o futuro a partir da nosa identidade e dos valores que compartimos uns u outros. E creo sinceramente que hai un diseño estratégico que por razóns orgánicas ou por razóns do poder orgánico, por razóns que sexan, tanto dende a dirección nacionalista como dende a dirección socialista, esa clausura, ese non querer saber do pasado, ese querer enterrar o pasado, bueno, me parece razonable que o faga a dereita, que o faga o presidente Feijóo como discurso central, me parece claramente que contribuirá a eso dende outro lado é un error serio, non? Compañeros seus de partido tamén no BNG din que no libro falta autocrítica. Ainda que vostede recoñece moitos erros. Claro, é que é un pouco contradictorio, probablemente, non? Non sei hasta que punto, se o din é que o entenderán así. Hai unha primeira autocrítica, non? Que quen dimite é o presidente da Xunta, secretario xeral do partido, e asumo en directo inmediatamente con carácter único e exclusivo toda a responsabilidade. Tanta responsabilidade que me marcho para casa, non? Por lo tanto, que quizá esa sexa unha autocrítica importante, relevante, incluso excepcional, porque se un repasa resultados electorales, repasa a maioría dos procesos electorales, con resultados electorales ben diferentes e con derrotas electorales moito máis serias e intensas, probablemente ninguén tomou esa decisión. Por tanto, autocrítica me dá a impresión que algunha hai. Na historia do libro, no transcurso desa trayectoria, bueno, constantemente estou asumindo en primeira persona e narrando o que entendo que foron errores de quen era presidente ou na calidade de secretario xeral. Por tanto, creo que o libro, si algún aspecto ten, é que é profundamente autocrítico, justamente por eso, probablemente, porque non se está acostumbrado a un análisis iconoclasta, non se espera eso dun dirixente político, e que poña a lupa máis nos erros que nos acertos, probablemente suscite algún tipo de incomprensión. Precisamente naquelas eleccións de 2009, cando se perdeu a Xunta, o PSDG obtivo máis de 500.000 de votos, un dos mellores resultados da súa historia. Nestas últimas autonómicas obtivo menos de 300.000. Agardaba vostede que Pachi Vázquez presentara a súa dimisión como fixo vostede naquel momento, tendo moitos mellores resultados? Creo que non se trata tanto de facer un balance comparativo de reaccións, como sí que, en efecto, o Partido Socialista obtén os mellores resultados na elección de 2005 e na do 2009, non? E colocamos un listón, un apoio electoral ciudadano por encima do 500.000 de votos de maneira ben clara, por encima de 500.000, tanto nun como no outro. Bueno, pasado o tempo, 3 anos e pico despois, aunque de novo nas eleccións, perdemos o 43% dos votos, máis de 227.000. Dito de outra maneira, retornamos aos anos 90. É como se fora un despilfarro de todo o capital acumulado polo progresismo galego durante todos estes anos, e en particular polo Partido Socialista de Galicia. Todo eso se despilfarra, se vai pola cañería abaixo, polo desagüe, e volvemos a manivela, lle damos atrás, estamos nos anos 90, por debaixo o entorno do 20% de apoio, e cun número de diputados tamén moi escaso, e xa competindo en cidades deste país por ser segunda ou terceira forza. É un salto atrás histórico, non? Diante dese salto atrás histórico, non me preocupa se hai problemas son dimisións ou non dimisións. O problema é se nos preguntamos por que ten sucedido e se somos capaces de diseñar, superar esa situación. Me parece que para iso ten que haber unha senda clara de renovación, de reconstrucción do proxecto, das ideas, dos equipos e dos liderazgos. Me parece incontestable. Podemos ter a tentación de conservar, de amarrarnos, de seguir porfiando nun falso sentido patriótico de partido, de lealtad ao partido. Pero o partido é un instrumento dos ciudadanos. Un partido político é un instrumento da sociedade. E se a sociedade e os militantes te están abandonando, tens que preguntarte por qué e tens que reaccionar. Creo que esa é a primeira obriga dun dirixente
e dun militante socialista. E o libro é unha apelación a ese cambio, unha apelación a razonadamente en positivo reconstruir e tirar para diante. Comparte vostede iso que dixo de Pachi Vázquez o exdeputado Ismael Rego de que ninguén lle fixo tanto dano partido en tan pouco tempo? Que é unha frase dura. Bueno, son expresións, Ismael transmite unha idea coa súa propia expresividade. Realmente temos que darnos conta do que está pasando, non? E o que está pasando é un abandono moi importante de miles e miles e miles, centenares de miles de votantes que non atopan resposta ni confiabilidade na oferta socialista. E o que máis grave, ocorre nun momento en que o Partido Popular, que goberna nunha situación de crisis, ten un desgaste de máis de 126.000 votantes. Por lo tanto, claro que temos unha grave interrogante sobre o que fixemos mal e o que temos que facer. A mí o que me preocupa é que nos preguntemos en Galicia, como digo, si dentro de 4 anos vamos a estar en condicións de que os cidadáns, cando vayan a votar, teñan a oportunidade de ver un proxecto de país, un proxecto compartido de Galicia por as forzas de oposición. E se queremos gobernar, estar en condicións de ofrecer ese proxecto. Ou simplemente queremos salvaguardar pues, un pequeno trozo da tarta electoral que nos toca a cada un, si preferimos a resistencia e a protesta, ou de verdad queremos comprometernos coas respostas aos problemas gravísimos que ten hoxe Galicia, que ten Europa, que ten España e que ten este país. Paro masivo, empobrecimento, fuxida da xente nova, desesperanza, desilusión. Queremos responder a eso dende simplemente a bandera da resistencia ou queremos construir país. Se queremos construir país e facer país e dar unha expectativa, nos temos que arremangar e poñer a tarefa de entendernos, de dialogar, de renovar, de reconstruir e de aportar propostas e compromisos concretos, non? E como lle parece que se está a levar ese proceso de renovación ordenada do que se fala no PSDG? Van poder decidir os militantes, porque é algo que vostede, no que vostede incide moito, non? Os militantes, que eles mesmos, non? Dende abaixo, non dende arriba directamente. Sí, eu creo que estamos vivindo un momento de bloqueo, de shock, non? Que tamén é razonable unha primeira fase na que, bueno, se buscan justificacións. Pero hai que reaccionar. Hai que proseguir, hai que salvaguardar e non perder máis. Eu creo que finalmente hai que abrir esa senda de cambio, non? Esa senda de reformulación, tanto do lado nacionalismo como do lado do PSDG, non? O nacionalismo tamén ten que interrogarse moi a fondo, porque a verdade que é indispensable, que é necesario para construir unha alternativa neste país ao goberno unificado da dereita, si que queremos que esa alternativa exista, e o nacionalismo ven perdendo apoio electoral, elección tras elección desde fai moitos anos, non? Dende aquel 24-25% que chegou a alcanzar como teito histórico, está prácticamente en caída libre, e tampouco neste proceso electoral, si se agrega o voto fraccionado do nacionalismo, que teña un crecimento. Por tanto, creo que o nacionalismo ten que revisar, coido, que nace como un partido de resistencia, como unha forza política ou forzas políticas de resistencia como país, si quere pasar de verdad a ser un referente de alternativa de goberno, non? Bueno, espero que se sanquende con sus mecanismos, os seus modos e as súas maneiras, como faltaba, poden atopar elementos de unidade e poden atopar elementos de reformulación para suscitar un maior apoio ciudadano. E o Partido Socialista, dende a súa perspectiva, o temos que facer tamén necesariamente. Ora, como as circunstancias son extraordinarias, eu creo que isto ten que facerse dun proceso moi por abaixo, moi tomado polos militantes. Creo que se isto se prefabrica ou se intenta unha vez máis dar unha proposta cocinada ou precocinada como se fixo despois do ano 2009, probablemente volvamos a fracasar. Pero tenlle pinta de que vai ir por aí a cousa, de que se vai ir os militantes para que sexan eles os que decidan esta renovación? Creo que sería erróneo non permitir ou non posibilitar, non alentar que eso sexa así, non? Sería facerse trampas no solitario. Sinceramente, creo que os galegos e as galegas, a ciudadanía e moito máis os nosos militantes e simpatizantes que están máis vencellados e comprometidos cunha proposta non o merecen, non? Creo que temos que ter a xenerosidade e a responsabilidade de suscitar a abrir ese proceso e dar un paso atrás. Eu creo que hai quenes que temos que dar un paso atrás, algúns xa o dimos, e facilitar
ese proceso de reflexión e de búsqueda, estou seguro que é posible, non? Ademais de necesario. Agora que temos a beiras de regreso no Parlamento e que vostede volve a estar así tan de actualidade, vese liderando esa transición, pilotando esa transición no PSDG? Non hai ninguén no partido que llo suxerira? Ou non ten vostede tentación? Non lle gustaría? Bueno, sabe, unha cousa que mo suxira e outra cousa que teña máis mínima tentación, non? E que non. Por tanto, a resposta en este tema creo que sea taxativa, nítida e clara, non. E non por dúas razóns, unha personal e outra política. A personal é que teño máis de 20 anos de dedicación exclusiva en primeira línea, creo que é un período suficientemente longo e que hai que saber cando debes poñer punto final a unha vida política, non? Isto, legítimamente, cada un o pode interpretar a súa maneira. É a miña visión e a miña decisión personal, co cual nin directa nin indirectamente entro a valorar nin a avaliar o que fagan outros, non? Fun o secretario xeral máis lonxevo, con moita diferencia, do Partido Socialista. Durante 4 anos tuve a honra de presidir o goberno do meu país. Creo que na etapa política está pechada, non? Sinceramente pechada, no terreno personal en calquer caso. Pero logo hai unha razón política, que creo profundamente que os militantes do Partido Socialista teñen que mirar adiante e construir o propio futuro do partido. Dentro do territorio do presente, dentro do territorio da historia que compartimos, non se pode construir sobre cero, evidentemente, pero teñen que ollar e mirar adiante. Mirando e olhando adiante, hai xente no Partido Socialista que pode mercer, que pode ser quen, pero ten que gañar a pulso. O ten que gañar a pulso de poñer ideas, de poñer proxectos, de poñer idea de país, de forma de facer política, de novo talante, que conecte coas novas demandas sociais, as novas formas de ver e de pensar este mundo, de aí debe de emerxer o liderazgo do futuro do Partido Socialista, e aquí, creo que en España. E, por tanto, sería falso, unha falsa solución, tirar para atrás, colgarse de novo dunha etapa que creo que debemos de partir dela, pero que, desde logo, de a minha perspectiva, comigo, non debo estar xa nesa primeira línea. Outra cousa que poda aportar ideas, poda debatir, poda axudar, pero de logo non na participación na vida orgánica en primeira fila, non? Pero vostede ve a esa persoa que pode ter a forza suficiente para liderar o partido? Ocórreselle alguén, aínda que non me dea un nome? Xa me gustaría, pero non conto xa. Non vou entrar nese terreno. Nin ten ningún sentido que eu entre nin a crítica negativa nominal, nin en positivo a propoñer nomes. A máis que probablemente lle fixera un flaco favor a quen eu pensara. Pero vexo xente nova, con capacidade e con proxección, pero que, como digo antes, o teñen que gañar, é dicir, teñen que ser quen de conectar coa maioría da militancia e suscitar un movimento que permita reencontrar e definir ese liderazgo, non? Eu creo que é posible, creo que no Partido Socialista hai capacidade militantes para poder facelo. Nas quinielas sempre están os mesmos, José Blanco, Gómez Besteiro. Bueno, iso vai un pouco, probablemente, non falo deses nomes, non? Quero dicir, as quinielas sempre se moven en torno a que nesa leva a tentación, non? Un pouco en torno a eso que coloquialmente a veces se chama a mesa camilla e os acordos por arriba. Eu, sinceramente, creo que esta nova etapa, por a profundidade da renovación que é necesario acometer, da reformulación que é necesario abordar, creo que reclama dun proceso moito máis amplio, máis complexo, máis longo probablemente, e que non pode ser teledirixido, non? Se intentamos de teledirixilo, acabará seguro nun fracaso. Vostede defende, dicía agora, o goberno de coalición como alternativa indispensable para a alternancia ao PP, recoñece que houve erros no bipartito. Quen tivo máis culpa de que se trasladara esa idea de que había dous gobernos? Bueno, cando unha parella ten problemas, quen sabe, non? Xa se sabe, nos matrimonios que non terminan felizmente todo o seu periplo vital, pois as culpas se comparten, se reparten, e hai que escoitar as partes respectivas, non? En a vida política, no caso dunha coalición, seguro que é así. A miña perspectiva, eu chamo a atención e reclamo autocríticamente a necesidade de reformulación en torno a dous grandes temas. Por unha parte, necesitamos xenerar cotidianamente na vida política cada día cultura de pacto, cultura de coalición.
si chegado o día de votar, non? Chegado unha campaña electoral, chegado o momento de decidir, os ciudadanos non ven posible, natural, o acordo de goberno entre dúas ou tres formacións políticas, dificilmente van a tomar a opción de concederlle a confianza para gobernar un país. Por lo tanto, é necesario ir construindo esa alianza estratégica nas respostas a crisis, na vida municipal, en os distintos traxectos e oportunidades da vida política. Temos que ser capaces, dende a autonomía, crear cultura de coalición e cultura de pacto. Senón, creo que ese foi un dos grandes temas donde esta experiencia era novedosa. Era a primeira vez que, como digo, nun goberno salido das urnas, se lle encarga a Comunidade de Galiza a dúas formacións que viñan unha dunha cultura de resistencia, do puro resistencialismo opositor, que era o nacionalismo, e outra que viña dunha cultura máis de goberno, e ben diferente, que era o PSDG. Por todo eso, hubo que fundilo, asumir unha tarefa de goberno, e creo que tuvo moito máis aspectos positivos que debilidades, pero ao final non foi quen, si de ter unha maioría social electoral, pero faltaba un diputado para poder seguir gobernando. Ese é un gran tema. E o segundo gran tema é que, cando gobernas, tens que ser capaz, cuestión difícil, de blindar o goberno de calquer tentación de utilización do goberno como escaparate partidario, como plataforma de competición electoral. A competición, que eso foi algo que fallou no bipartito, claramente, non? Eso é algo que sucede no bipartito, sobre todo no goberno que presidín, sobre todo a partir do verano de 2008. Cando se empeza a falar de eleccións. Cando se empeza a falar de eleccións, entra en cañón pois, toda a competición electoral, e na medida en que tamén todas as enquisas nos daban a idea de que o goberno continuaba e que iba a ter o apoio necesario para continuar gobernando, e ninguna enquisa nos daba a pérdida do goberno, a tentación que tivemos das dúas formacións políticas non foi competir dentro e fora do goberno. Claro, esa cultura de goberno, de unicidade da acción do goberno, que te ven dada é moi fácil cando tes unha maioría absoluta, pero que é máis complexa cando tes que gobernar unha coalición, tamén é unha aprendizaxe. E hai que saber que gobernar se goberna non para o teu partido, sino para todo un país. Tes que fuxir de toda tentación en ese sentido, e tes que manter por enriba de todo a imaxe que os ciudadanos queren ver dun goberno, porque un goberno que goberna e que non utiliza o goberno como escaparate da confrontación entre dous partidos. Na medida en que eso non sea un logro importante ou positivo, pois efectivamente daña, e probablemente ese é un dos factores, non sei, desde logo non foi único, para que esa maioría electoral non fora suficiente, non? Creo que hubo unha certa desmovilización, estaba a crisis económica, estaba a campaña moi dura e moi agresiva do PP, que conseguiu mobilizar o seu electorado finalmente, e hubo unha serie de factores. Pero creo que é importante reflexionar efectivamente sobre os límites que nese momento histórico tivemos a coalición, porque se non reflexionamos sobre eles, probablemente non volvamos fácilmente a chegar a gobernar, e probablemente podamos recometer os mesmos errores. Por tanto, creo que o máis sensato é explicitalos e debatir sobre elos. E a miña idea é que hai que ir necesariamente a esa alianza estratégica. Non digo a presentarse como coalición, sino como, de entrada, tratar de construir esa alianza de fondo, ¿no? Ese movimento de fondo donde non parece que somos dos mundos diferentes e que non temos interseccións comuns, porque ao final os ciudadanos queren ver un goberno que goberna ben e que fai país. Claro, se as diferencias son tan grandes que non é fácil de ver esa imaxe, pois non te poderán dar a confianza, non? Pensando no futuro, a irrupción na escena política galega de alternativa galega de esquerda pode complicar aínda máis ese pacto, esas alianzas das que fala vostede, esa cultura de coalición? Bueno, poden ver que, eu digo de bromas a veces, que co goberno de coalición unha das grandes aportacións, o digo en tono irónico de broma, pero ten unha parte de verdad, unha das grandes aportacións que fixo este país foi cultivar a crítica, non? Suscitou moita movilización, moita crítica, sobre todo entre os propios, non? Entre os sindicatos máis cercanos, entre os intelectuales máis próximos. Fomos quen de ser capaces de mobilizar esa capacidade crítica innata da esquerda. Hai un autor revolucionario clásico que se chamaba infantilismo de esquerdas, pero bueno, pudera ser que tamén contemple que ahora o fraccionamento e a diversidade de forzas é bon porque refite o pluralismo da sociedade. Bueno, non sei se é bon e malo, pero, desde logo, dende o punto de vista da constitución da alternativa de gobernación no país, é evidente que o dificulta, non, relativamente,
porque a fraccionamiento favorece, en términos electorais, a quien se presenta agrupado e, por lo tanto, en términos de técnica e de cuantificación electoral, Leidón, pues queda favorecido o partido do goberno. Eso está aí neste último resultado. Máis alá deso, me parece máis importante. Hombre, eu espero e confío en que haxa un proxecto de maduración que de alguna forma permita que a irrupción da nova alianza de algún modo sirva, entre outras cousas, para unha reformulación do nacionalismo, que busque un camiño de final, de novo, de unidade, de algún xeito, sobre as bases que lles parecen oportunas, e que sexa útil ao país, que ao final sexa unha aportación positiva, útil, máis alá da denuncia, e máis alá desa muralla frente, entre comillas, a agresión das políticas conservadoras. Pero, máis alá deso, necesitamos construir, necesitamos unha alternativa. Pero, por tanto, confío en que poda ser que a contribución de Beiras, finalmente, con a Esquerda Unida, sirva para reformular unha visión máis integradora do esforzo necesario, común e compartido, para aportar unha visión diferente, unhas alternativas diferentes ás hexemónicas que nos están conducindo o camiño abaixo, Estamos xa chegando ao final da entrevista, que me quedan moitas cuestións polas que preguntarlle, terá que vir outro día, porque hoxe non me chego a tempo, pero está comezando a 9ª legislatura en Galicia, vimos de asistir á investidura de Alberto Núñez Feijóo, non sei se seguiu vostede ese pleno de investidura, e en todo caso, un pouco o que propoñía Alberto Núñez Feijóo para esta legislatura que comeza. A verdade é que me coincidiu ca promoción do libro, non me diga. Unha entrevista, entón non pude seguir como en mí habitual a través de ordenador o debate parlamentario no despacho. Pero, bueno, en definitiva, si teño idea do que foi o debate, en líneas xerais de unha certa percepción da legislatura. Preocúpame que podamos, que o Partido Popular, Feijóo, como responsable do goberno, poda ter a tentación de verse na comodidade, entre comillas, dunha maioría absoluta que permite no Parlamento unha vida relativamente fácil, enténdaseme a expresión, e preocúpame a tentación de non poñer toda a carne asador na convocatoria de verdade real, efectiva, a sumar esforzos en grandes objetivos para este país. E preocúpame a falla de iniciativa, que nos limitemos a esta cultura da austeridade que, máis alá de que eu pense, e a realidade o está demostrando, que nos conduce a un calexón sin saída. Cada vez nos empobrecemos e nos desestruturamos máis socialmente, por ese camiño non temos saída máis que un estancamento progresivo, unha deflación progresiva, unha pérdida de capacidade humana, de capital humano progresiva na sociedade. Por tanto, creo que temos que ter outra alternativa, buscar outra alternativa, que probablemente non haxa que buscarla só en Galicia, sino no ámbito europeo. Na perspectiva europea necesitamos unha Europa integrada políticamente, económicamente. Necesitamos unha capacidade de resposta que hoxe Europa non ten. Por tanto, temos que traballar todos nesa dirección. Preocúpame a falta de iniciativa. Non vin realmente eixos de construción do país, de referencias de futuro para este país. Preocúpame tamén que a oposición teña a tentación na fotografía do outro lado da moeda, na outra cara da moeda, de instalarse na resistencia e na pura oposición, que son necesarias, pero nunca son suficientes. O país ten grandes e serios problemas e necesitamos respostas, propostas, vontades de concertación, sumar esforzos. É probable que non estemos traballando nese camiño. Témome que esta legislatura poida ser confortable, entre comillas, para o PP dende a súa maioría, e que a oposición se recluya non, se recluya en manter a bandeira da resistencia, pero xunto a bandeira da resistencia Galicia necesita algo máis. Como viu a Pachi Vázquez nese debate de investidura? Pois un pouco en esa dirección, probablemente tamén ten un momento moi difícil, vende un resultado electoral, de liderar ese resultado, de ser o máxima expresión do mesmo. Por tanto, eu creo que tiña un debate moi complicado. A última, que é habitual no Estelae,
sei que dedicou moito tempo a escribir o libro, pero a marche diso de escribir, que lle gusta facer agora no tempo libre do que dispón? Bueno, pois recuperei, a verdad que estou pasando un momento moi agradable na miña vida, non? Recuperei eso que fai moitos anos non podía ter, de disfrutar da familia, disfrutar coa parella, disfrutar o tempo libre, volver a, sobre todo, pois, ainda cos netos esteño en Madrid, pero podo ir máis, podemos vernos con máis frecuencia, recuperar a lectura, recuperar o cine, en definitiva, todas as cosas que lle gusta facer e que 20 anos desta locura que é esa dedicación total, exclusiva a acción política, te aparta un pouco dese camiño. Entón, volver a reencontrarme con todo eso, con ser un ciudadano máis a pé, que pasea, que fai vida normal, que os fin de semana lle gusta ir á finca, andar polo monte. Tamén a praia, non? É un placer. Bueno, no verán evidentemente me gusta o mar, non? Pero sin maiores aspiracións, sí, darme un baño, camiñar, facer algo de footing pola area, en fin, estas cousas. Pois moitísimas grazas por estar hoxe connosco, por dedicarnos o seu tempo. Queda convidado a volver cando queira, por suposto. Nada, pois é un placer, de verdad. Gracias. Gracias a Emilio Pérez Touriño, grazas a todos vostedes por seguirnos unha semana máis no Estelai, xa saben, dentro de 7 días, cun novo protagonista da actualidade.